Algunhas palabras traen canda sí o lecer de mirar. É o caso da palabra solpor, ese momento lento da tardiña cando o sol, a fonte de luz da terra que habitamos, vai pousando no chan. Adoito, palabras como solpor convídannos a contemplar, a observar, a participar. Son palabras que precisan de nós, en este caso, do sol. Pero hai un intre en que apenas distinguimos o sol. A luz anchea no horizonte, ese intre ten unha denominación diferente. Chamámoslle lusco-fusco. É cando as cousas comezan a convertirse en sombras. Lusco-fusco é unha palabra moi querida para os poetas da chaira, por exemplo, tal vez porque a terra chá é un escenario moi bon para observar o paso do día cara a noite. Por un camiño de sede lusque-fus, escribe Díaz Castro en Alfa e Omega, mas é Manuel María quen lle dedica un poemario enteiro a esta situación, Cancións do lusco-fusco. Entre lusco e fusco, un lusco, un chusco, alguén que ten dificultade de ver ben. Hai outras linguas romances que tamén teñen expresións feitas, como o francés, para definir este momento en que as cousas esvaen. Entre chien et loup, entre can e lobo, din en francés. E así, as palabras xúntanse, sepáranse, fanse frase feita, pero, sobre todo, crean para nós o prazer de seguir a ollar. Solpor, ese momentiño en que estamos vendo o sol entre lusco e fusco, lusque-fusque, lusque-fus, cando a luz converte todo en desaparición.